Tiene mucha palabra. El abogado aquí el amigo Lochke. Como dices aquí, pois tides hoxe a convocatoria de cal era a cuestión e o problema, vale? Ou moita xente que se disculpou porque somos conscientes de que sea un día e unha hora máis, va? O que pasa que nós tamén desde a Asociación de Hostelería consideramos que o tema non se debía demorar máis, a visto de a oportunidade de verme e de falar personalmente, supoño que algún outra xente tamén así o fixo, vale? E, bueno, a cuestión foi que non... Sabedes que, bueno, ábrese, despois saberlo, con réxime aí, o autoencontro do PP, E as abstencións do PSOE? as abstencións do PSOE, bueno, creo que entendía que joder, non é certo que non houbera diálogo co sector e demais, non? Todo porque, bueno, certas cuestións que nós lle comentamos, efectivamente se incorporou.